empezar a xente que deixe os panos ben pretiño, porque isto promete. Boas noites. Unha das túas fillas, boas noites, Diana, boas noites, como estás? Bueno, ahora un poquinho máis nerviosa que antes. Era que faltaba por cantar, como dicíamos, a trouxeches a Cristina, a Silvia, no, ao revés, primeiro a Silvia, logo a Cristina, e agora ven Diana. A Diana. Sí. Ela é a filla maior, mediana, pequena. É a máis pequena da familia, é máis nova, ten 21 anos, e, bueno, era que faltaba por vir. É que faltaba por vir. Ti cantaches algunha vez aquí? No, Se dixemos antes que non, nunca. No. Pero gustache cantar? Na ducha. Pois... Ela canta moito na casa, está cantando seguido, sempre está escoitando música, bueno, ela canta, sabe cantar e canta moi ben. O que pasa que nunca se ve nun berenjenal como este, pero bueno. Foi difícil convencela, Blas? Creo que, aparte de Silvia, que con Silvia foi moi fácil, con Cristina costoume máis, e ela, pois, vixe un poquinho... Contalle ti mellor, contalle. Eu vime un pouco con presión. Con presión. Xa fora Cristina, que é a que máis lle costa, entón dixen, bueno, se ven Cristina, teño que vir eu tamén. Non se quedaba outra. É que non quedaban máis. Quedan os netos, que será para a 7ª Liga, que se virán aquí a cantar, non? Primeiro vamos a ver como salimos hoxe daqui. Vais a ir moi ben. De feito, unha das miñas netas está enfadada comigo porque non a truxen a cantar a Peché. Ai, a Peché tamén quería cantar a miña Lila, que me ten loca con esa tema. Está moi enfadada comigo a miña neta maior. Como se chama esa neta? Como se chama esa neta túa? Chamase Chloe. Cantos anos ten? 5 anos. Ai, pois fai moi ben ca miña Lila. No, que sí, que sí. Podían estar aquí as dúas. Pois está enfadada comigo porque quería vir a cantar comigo hoxe. E entonces espero que po ano, pois posiblemente trae a Chloe ou a Lucas ou a Lara ou os tres. Pois serán todos benvidos aquí a familia da Liga, que estamos encantados de recibir xente, e se son máis noviños mellor. Así que nada, estamos preparados para escoitar a vosa voz, unha balada fermosísima. Preparen de verdade os panos. Forte aplauso para Blas e Diana. Disfruta, Diana. I found a love for me. Oh, darling, just dive right in and follow my lead. But I found a girl, a beautiful
Si eres cantante de rancheiras, pero estas baladas... Isto non hai que no compare con nada, Blas? A mí gusta cantar de todos e saber de todos e é con a miña filla mellor. Unha cosa que lle quero agradecer a este programa porque teño tres recordos maravillosos que vou agardar toda a miña vida. Cantei cas miñas tres fillas que non conseguiría facer en ningún outro lugar e é un recordo que me levo para toda a miña vida. Eso queda aquí e dou as gracias de verdad a Liga das Familias. Fillas, moitas gracias. Blas, eu quero che dar as gracias a ti por todo o que aportas á Liga dos Cantantes, que é moitísimo, non só pois a túa profesionalidade, como cuidas os afillados, senón o que levas dentro, que é moi bonito, moi bonito, moi bonito. E ojalá, Blas, cando a miña filla sean maiores, me miren como te mira Diana a ti. Ojalá o faga tan ben que me pase iso así, de verdade. Moitísimas gracias, moitísimas gracias. Eu quedo máis con algo que comentou un día Ángel. O importante é isto, a emoción, sentir o que se fai, facelo co corazón, que como dixemos moitas veces aquí neste programa, con eso chegase a calquer lado e a calquer público. Moitísimas gracias a todos. Diana, por favor, apúntate para a 7ª edición da Liga. Dicía ela que cantaba así na ducha. Temos que ir todos a ver, de verdade, que é unha maravilla iso. Que maravilla, grazas por vir. Grazas polo esforzo, que sei que é moito, e grazas de corazón aos dous por este regalo. Forte aplauso para Blas e a súa filla Diana. Forte aplauso para vos, gracias.